O programa Candamán, posto en marcha no Chúo, é pioneiro en Galicia. É unha iniciativa que surdiu de Nuria, a nosa psicólogo que leva a unidade de oncoloxía e paliativos, que detectou a necesidade de que pacientes que estaban hospitalizados nesa unidade precisaban ou lles gustaría ver as súas mascotas, e ela consideraba que todo eso era beneficioso, non? Parecernos do primeiro momento, como ela o explicaba, que si eso era beneficioso para pacientes en esa situación, que tiñamos que facelo. A verdad que todo o mundo colaborou e, bueno, se presentámolo e estamos emocionados porque a primeiro que fixemos, pois sí que vimos que o paciente que viu a esas mascotas, que non era da unidade de oncoloxía, pero sí de larga estancia, pois saliu cun sorriso, non? Entonces, se a esa situación de vulnerabilidade podemos aportar un beneficio, pois entendemos que é beneficioso xa desde o punto de vista do paciente, polo que o animal, a presencia do animal, a presencia da súa mascota conleva, e tamén para o propio animal, porque os animales tamén sufren o que é a sensación de non estar cos seus compañeros de vida, que neste caso son os humanos, non? Agradecemos todo o que neste tema fixo o complexo hospitalario, porque eu penso que é un paso pa diante para toda esta sociedade na que nos envolvemos, onde os animais de compañía son importantes nas nosas familias, non? Os encontros realízanse na cuberta terapéutica, situada na azotea do novo edificio de hospitalización, que é un lugar afastado de toda a actividade asistencial do centro. O can debe estar acompañado en todo momento por unha persoa responsable e un profesional do propio hospital. Os pacientes interesados en acollerse a este programa deberán solicitar a visita do seu animal na unidade de hospitalización na que estean ingresados e terán que contar sempre coa aprobación médica. Ademais, os interesados teñen que acreditar a través dun informe dun profesional veterinario que o can cumpre as medidas de hixiene, desparasitación e vacinación correctas, e tamén deberá avaliarse o carácter e o comportamento. A que este inscrito como marca normativa no Registro Galego de Animais de Compañía depende da Consellería de Medio Ambiente, e despois poñémonos en contacto co veterinario clínico do animal, por se o animal, eles, dentro da súa ficha, do seu coñecemento, encontraran algunha situación que non aconsellara o que o animal entrara nestas instalacións, pois nós participaríamos o Servicio de Humanización e o Servicio de Asistencia Social desaconsellando que ese animal visitara as instalacións.